Antes, todos os anos, se lle poñía un pedacín de paño. O ano que había un centeo, poñíaselle máis. O ano que había menos. E cando non chegaba, pues, estarían un pouco deterioradas. Pero o ano seguinte repoñíase todo e ben. Os padres, pues, era a forma de ir conservando todo e había teitadores, explicaban como se poñía, como se facía todo e íbase peleando así. Agora quen teita son en Construcións Piornedo, que é unha empresa de aquí, pois teita Pepe, non sei se tamén un pouco Roberto ou Valente. Non, pero deben teitar pouco. E despois teita tamén en Burbia outra empresa que se chama Construpiedra, teita Juan, son poucos. Realmente debía haber alguén que aprendera máis novo, debía seguir un pouco a tradición. Antes o que se facía era que en todas as casas había moita xente e entonces tú, cando ibas facer un traballo, se non tiñas que enteitar na casa, pois chamabas ao teitador, pero sempre había alguén que lle axudaba. E entonces, de paso que lle axudabas, un neno, un rapaz ou así, pois iballe facendo brincallos ou iballe tal, de paso iba aprendendo. E o ano seguinte, pois ao mellor, o ano seguinte non, pero en 2 ou 3 anos, se lle gustaba o oficio, pois xa podía teitar. E anque non salira a teitar a fora, pois teitaba para casa. Esa era a forma de aprender. Ahora, claro, é complicado. Ojalá houbera algún rapaz que se interesara por este oficio. É un oficio duro no que hai que traballar, pero tamén se ganan bons cartos porque tamén se pagan bons xornais. Non, é fácil aprender. E a xente que teita, Juan mismo, pois non lle importa enseñar se hai alguén que se queira poñer e tal. Fucolleu, o meu home, teitamos un pouco, que nos enseñou o meu pai, e Juan tamén nos enseñou, por eso non hai problema. Só hai que ter interés, é un nicho de emprego. Aquí, a pesar de que é museo, o único que facemos é manter a casa como estaba. O que facemos é limpar, bueno, algunhas veces pois hai algunha cuestión máis por aí que arreglar, que se a polilla, que se tal. Pero o mantemento máis importante é o de teitar. E é como decía Ernesto, o sea, todos os anos un cacho. A zona que está peor, cambiala, o ano seguinte outro cacho e tal. Pero non é neste caso porque sea museo, sino que en todas as casas, en todos os teitos, se debe facer así, porque como a superficie de teito é moi grande, esta casa, o mellor, que ten 200 metros de planta, o mellor ten 300 e pico de teito. A de Ernesto ten casi o doble, porque é unido á casa e ao palleiro, entonces é moi grandísimo. Tú, si deixas durante varios anos de teitar, ao final hai un montón o sea, está en mal estado moito o cacho. O normal é, se todos os anos cambias 20, 30 metros cuadrados, cando acabes volves a empezar. Non ten fin, pero sempre vai estar ben, que é como se fizo sempre.